O Colexio Florida necesitaba correxir varios defectos que se presentaban na instalación eléctrica a causa do paso do tempo, polo que dende a Consellería de Educación levouse a cabo unha nova liña de acometida libre de halóxenos, unha reforma dos cadros eléctricos de protección e o cambio de todas as liñas de distribución a cadros secundarios. Tamén se instalaron luminarias de emerxencia. De todo eso. Quero dicir tamén que o Concello de Sanxenxo, no tempo que levo de alcalde, pouco máis de ano e medio, invirteu en total, en todos os colexios, os 6 de primaria, casi 600.000 euros, entre aportacións da Diputación de Pontevedra, da Xunta de Galicia e do propio Concello. Pero destacar que eso non sería posible se non é pola equipo de traballo que hai entre a propia dirección do centro, as AMPAs, representadas aquí pola súa presidenta por Paloma, e tamén o Concello e a Xunta de Galicia. Por lo tanto, cando se traballa en equipo, se consiguen facer temas importantes como o que metemos, por exemplo, neste e nos outros colexios. Investíronse máis de 184.000 euros destinados a distintas melloras como a reposición dun muro, a renovación do grupo térmico ou a construción dunha soleira á pista polideportiva. A maiores da instalación eléctrica tamén se destinaron recentemente outros 15.000 euros para a execución de 2 cobertas. Vemos hoxe Sanxenxo a visitar o Colexio da Florida, pero que é un centro emblemático, pero ao mesmo tempo referíndonos ao resto. Teño que felicitar ao Concello e agradecerlle a boa colaboración deste convenio mutuo que fixemos ca Concellería de Educación de Sanxenxo, do Concello, que nos permitiu traballar en todos os centros, non solamente no Colexio da Florida, que aquí hoxe vimos a ver a reforma da instalación eléctrica do centro da OCA, sino tamén, como podes comprobar, das entradas dos patios que se fixeron a través dun gasto extraordinario que se dotou. Na visita, o delegado territorial estivo acompañado polo alcalde da localidade, Telmo Martín, o xefe territorial de Educación, César Pérez Ares, a concelleira de Educación Paz Lago, o equipo directivo, así como responsables da Unidade Técnica de Educación.